As prazas de abastos atópanse nestas datas cuns altos prezos no marisco en algúns pescados superados polos do Nadal. A escaseza de produto por mor do mal tempo, os vindeiros festivos e a demanda dos turistas son os motivos desta subida. Bueno, os precios están un pouco caros, o marisco, todo influye. Polas festas, date de conta que tamén esta semana pasada estuvo a semana de temporal, tampouco non houbo, entonces vimos arrastrando un pouco de escasez. Moi caro, moi caro todo, porque hai pouco peixe. La verdad es que un poquito caros, sobre todo el pescado plano y el marisco un poquito caro, pero bueno, en verano suele pasar siempre y más esta semana del mediados de agosto. A nécora e os peixes planos son os que máis sufriron este incremento. Estamos falando de que iba a 20 euros máis ou menos, casi doblou. A nécora hai escasez dela porque claro, non hai moita captura, entonces hai moita festa, moita cousa, a nécora de aquí está moi cotizada. Pienso que lo que más subió es el pescado plano, lenguado, rodaballo, coruxo, creo que son los pescados que más subieron. Pues mira, te hablo del rodaballo cerca de 40 euros, mínimo 10 euros en kilo. A pesar da subida dos prezos, os praceiros lamentan a escaseza de clientes. Pasa que xente non hai ningunha, xa ves? Xente nada. A ver, hai xente de fora, hai moita demanda, pero as vendas están bastante quietas, non vais a pensar que hai moita movida. Dende a praza agardan que os produtos volvan ao seu prezo normal e acabar o verán aumentando as vendas.